Son imaxes do incendio virulento que lle afectou unha tenda de produtos agrícolas en Baíñas, no concello de Vimianzo. No interior había materiais inflamables, a máis de maquinaria, e a casa contigua estaba habitada. Non houbo que lamentar danos persoais, pero os materiais foron cuantiosos. As tarefas de extinción levaron máis de 2 horas e precisaron da intervención dos bombeiros de Cee e de Santa Comba. Complicado debido á enorme carga térmica que tiña o lugar, non porque en sí fora dificultoso, sino, insisto, pola abundante carga térmica e material que tiña dentro do recinto, que de feito foi o que prolongou as labores de extinción e que levou os compañeros de Cea a solicitar máis medios. Foi un momento delicado para a zona toda, porque a verdad que eu estuve aquí aí sobre as 10:30, 11, e a verdad que era impactante ver os estallidos que saían de aquí de dentro. Boas tardes, luns 29 de decembro, última semana de 2025, benvidos ao Galicia Noticias. Os ladróns non respectan nin a morte, e un bo exemplo atopámolo no barrio de Rons, no concello do Grove. Ali aproveitaron que unha casa estaba deshabitada polo recente falecemento da muller que vivía nela para roubar no interior. A denuncia puxeron a familiares da finada. Forzaron a porta de entrada e remexeron todo, cun único obxectivo na mente. Os electrodomésticos grandes están todos, entón supónse que todo o que rebuscaron e deberon de ter toda a noite porque está todo mezclado, porque buscaban eso, ou xoias ou cartos ou algo antes de que a familia fora a retirar todo. Na Coruña, os comerciantes da Gradorzán amenceron sobresaltados por un novo asalto a un negocio do barrio. Foi nunha libraría da rúa Andrés Gaos. O seu dono estaba a piques de pechar definitivamente o establecemento despois de máis de 10 anos de actividade sen roubos, ata o de agora. En Mazaricos andan atemorizados porque os ataques do lobo ao gando parecen subir de nivel. Din que xa lles entra nas cortes das vacas e que así matou unha xata moi nova nunha explotación de a gris. O lobo debiu de estar vigilando, a becerriña tiña así a cabeciña fora, pescouna polo fusiño, arrastrouna para fora e comiu solo un cacho, porque prendiulle a parte de atrás na sauliña e non fui capaz de levala. Continúa a busca do xefe de máquinas do Viking Bay, un palangreiro con base en Vigo e que desapareceu en augas do Pacífico este sábado pasado. Juan Carlos Broullón, de 42 anos, é veciño do lugar do Cabalo, en Bueu. O patrón do pesqueiro alertou da súa desaparición e volveu sobre a ruta ao ver que faltaba un membro da tripulación. O barco partira en Noiteboa do porto da illa de Fiji e foi visto por última vez a bordo precisamente na mañá deste sábado. Por agora non trascendeu máis información sobre as causas e circunstancias da súa desaparición, mentres continúan os complicados labores de busca. Comezamos o Galicia Noticias falando dese aparatoso incendio registrado nunha tenda de produtos agrícolas de Baíñas en Vimianzo, malia que se escoitaron explosións e o lume calcinou por completo o local. Non houbo que lamentar danos persoais. Iria. Pois como vedes, as lapas destrozaron completamente esta tenda nun incendio no que afortunadamente non houbo feridos. Un lume que se desataba contra as 8 da tarde donte na parroquia de Baíñas. Foi un incendio que tivo en vilo os veciños que escoitaron explosións que fixeron reventar os cristais desta tenda agrícola. E tamén foi un reto pros bombeiros, xa que no interior deste almacén había multitude de sprays, pinturas e outros produtos inflamables. O ruído das explosións e o fume que saía da tenda alertaron os veciños de Baíñas pasadas as 8 da tarde. Era impactante ver os estallidos que saían de aquí de dentro, porque, como ben vemos, aquí é unha comercial onde había produtos de toda a clase. Pois desde pinturas, disolventes, material agrícola, maquinaria de todo tipo, claro, pois sempre ten pode haber unha pequena deflagración, pois eso, por disolventes ou por combustible de algunha destas máquinas. As tarefas de extinción levaron máis de 2 horas e precisaron da intervención dos bombeiros de Cee e de Santa Comba. A enorme carga térmica do material almacenado dificultou a extinción. Nos dividimos en 2 equipos, nos atacando por un lado, que dada, insisto, as características e a cantidade de material que había no interior, dificultou bastante acceder os focos das lapas, precisamente por eso, porque non dábamos chegado, físicamente era imposible,
polo cantidad de material, estanterías e todo tipo de enseres que había polo medio. A máis da maquinaria, no interior había materiais inflamables e a vivenda contigua estaba habitada. Non houbo que lamentar danos persoais, pero os materiais foron cuantiosos. A agrotenda levaba máis de 20 anos prestando servizo na parroquia, onde hoxe lamentan a perda dun comercio rural máis. Bueno, se fora posible volver a abrir sería genial, non? Porque, bueno, é o que falamos, estes puebliños cada día menos negocios, cada día están cerrando máis, pois era un aliciente para que a xente viñera á parroquia de Beíñas, pero bueno. Polo momento descoñécese o motivo do incendio, pero todo apunta a algún fallo eléctrico. Mentre se investigan as causas, toca quitar os cascallos e recuperarse dun susto que, por sorte, non acabou en desgraza. Na Coruña, comerciantes do barrio da Agra do Orzán amenceron cun novo sobresalto nun dos negocios da zona. Que é o que aconteceu neste caso, Reyes? Desta volta aconteceu nesta librería que o próximo mércores, o derradeiro día do ano, xa ia pechar as súas portas, e o seu propietario, que non quere sair diante da cámara, si me contou que en 10 anos e medio que leva a fronte deste negocio é a primeira vez que lle entran a roubar. Para facelo, o ladrón ou ladróns o primeiro que fixeron foi forzar a reixa eléctrica e despois rebentaron o vidro. Xa unha vez no interior foron directos á caixa rexistradora, que só tiña unhas chaves, e fuxiron. Coa reixa a medio subir e o vidro da porta precintado pola policía, así foi como atopou esta librería o comerciante do lado cando se dispuña a abrir o seu negocio. Es una librería que está blindada, básicamente tiene unas persianas que se ven fuertes y me encuentro con la sorpresa de que está a la mitad. Es un local que el chico está de salida, o sea, es un bajo que ya está a punto de entregarse y está completamente vacío. Y claro, entran, no ven nada y se llevan la caja, pero es algo que ya es algo que lo estudian, no es algo de casualidad. Todo apunta a que antes de entrar na librería, os delincuentes xa o intentaron neste outro local situado a escasos metros. Me saltó la alarma 3-4 veces, recibí llamada de Securitas de las 4:30 de la mañana y me tuve que venir al local, a la dirección para corroborar que todo esté bien. Neste barrio da Agra do Orzán din estar preocupados porque, segundo contan, non son casos illados. A mí este año, por abril o marzo, me ocurrió lo mismo, reventaron la puerta, pues cogieron dinero de la caja y marcharon. Mi madre está en la esquina, es un comercio que vende pulseras, zarcillos, y también le reventaron, le hicieron un agujero y por ahí entraron. Ha habido muchos robos en los últimos meses. Y si queremos hacer un llamado, ¿no?, a quien tenga que llegar, las autoridades, de que hagan algo, que paren o que metan más vigilancia en esta zona. Es una ruleta. Tú te acuestas a dormir y el día siguiente te puedes enterar de eso. Son cosas que ante la vista uno lo ve material, pero son esfuerzos, son lágrimas, son deudas. Desta volta, como a librería ia baixar a reixa definitivamente o 31 de decembro, no interior apenas había nada. Aínda así, os delincuentes levaron a caixa rexistradora na que únicamente atoparon unhas chaves. A Policía Nacional xa abriu unha investigación. Atención á seguinte noticia. A Garda Civil busca os autores dun roubo nunha vivenda do Grove. Os ladróns levaron cartos e xoias do interior aproveitando que a casa estaba deshabitada. Todo apunta que os asaltantes sabían que a muller que vivía nela falecera poucos días antes. Sucedeu nesta vivenda do barrio de Rons. Os ladróns forzaron unha porta e conseguiron entrar na casa. Estaba deshabitada porque poucos días antes falecera a súa propietaria. Foi un familiar quen se percatou do roubo. Estuvo o neto aquí no parque e encontrouse, estaba co fillo, encontrou como a porta medio de lado e ao acercarse foi cando veu que estaba todo revolto. Xa costara, como di outro, claro, morrer, entrar nunha casa como pa os 3-4 días do entierro, encontrarte así a casa. No interior, os asaltantes remexeron todo cun obxectivo que parece claro, levar xoias e cartos. O sea, os electrodomésticos grandes están todos, entón supónse que todo o que rebuscaron e deberon de ter toda a noite porque está todo mezclado, porque buscaban eso, ou xoias ou cartos ou algo antes de que a familia fora a retirar todo. Todo apunta a que os ladróns coñecían a propietaria e sabían do seu recente falecemento, circunstancia que aproveitaron para entrar na vivenda antes que a súa familia.
E porque ao final vivía sola, sempre estaba por aquí polo barrio e sempre quen a coñece ou a través de alguén cercano pode saber que a casa que estaba baleira. Nin a morte respectaron uns ladróns aos que xa busca a Garda Civil non trascendeu a cantidade de cartos nin o valor das ollas que roubaron. Hai preocupación nun barrio de Lugo polas ameazas e altercados que provoca un veciño con supostos problemas psíquicos. O home xa estragou ata en 3 ocasións un bar. Os propietarios din que teñen medo e mesmo cuestionan pechar o negocio. Xa denunciaron e solicitaron unha orde de afastamento. Non volveron levantar a reixa desde o último altercado. Dentro seguen as cadeiras e as mesas tiradas no chan. Non quixeron tocar nada ata que o xulgado fale. Todo arrasó, todo e todas as mesas. Platos, vasos, copas, todo, botellas, todo. Incluso, intentaron reducirlo entre 4 clientes y no hubo manera. Lo tuvo que reducir la Policía Nacional. Les dice, voy a por ti, si no es a por ti, voy a por tu mujer. Ellos tienen una niña de 15 años. Tienen la niña ahora. Tienen que tener mucho miedo. Ata en 3 ocasións o home entrou no negocio ameazando os donos e estragando todo o que encontrou ao seu paso. Tampoco es bueno para los negocios, porque yo si entro y lo veo en un local, ya no entro. Ni más ni menos, porque tienes miedo. Tienes miedo de que la tome contigo, de que traiga cualquier cosa con él, como el día que trajo la maza la primera vez ahí, y que al que pille, pues lo puede matar. Fue a casa a buscar la maza después de que lo echaran. Reventó una ventana e intentó entrar por ella. La suerte es que no daba entrada, porque es bastante fuerte y el ventanuco es pequeño. Pero si llega a entrar, yo creo que los 11 que estaban allí no lo cuentan. Pero non son os únicos que sofren a ira deste veciño. Sí, concretamente con 2 amigos meus estábamos tomando un viño nun bar aquí ao lado e amenazou a 2 deles que lles tiña ganas e que tuveran cuidado con el. Si está a tratamento psiquiátrico. Encima é un home moi corpulento, entonces a xente tanlle medo. Acaban de escoitalo, no barrio hai preocupación, pero sobre todo medo. Si eu entendo que os rapaces teñan medo, sen que esta zona, pois que hombre, y con razón, vamos a ver, si es un tío violento que está en la calle y que la tiene tomada con ellos, es que yo también lo haría. 2 denuncias e pedida unha orde de afastamento, pero de momento non se adoptou ningunha medida. Que dicen que es un enfermo, que se escudan en eso. Vale, a mí me parece muy bien que sea un enfermo, pero tiene que estar a lo mejor ingresado. A familia que rexenta o negocio está sen traballar e coa mente pensando en marchar da cidade. Esta imaxe ten os días contados en Ourense, tanto que este mércores día 31 remata a hora na cidade das Burgas. De seguida lles contamos como acollen esta circunstancia os ourensáns, pero xa lles adiantamos que hai disparidade de opinións. Unha muller de 89 anos faleceu onte en Santiago tras caer e sufrir un golpe na cabeza. Ocorreu contra as 11 da mañá fronte ao número 23 da Rúa dos Concheiros. Os servizos de emerxencia foron alertados por un particular que se atopou coa octoxenaria tendida no chan ao saír dun negocio próximo. Ata o lugar acudiron efectivos da Policía Local e Nacional, así como un equipo de urxencias sanitarias. A súa chegada trataron de asistir a muller mediante manobras de reanimación cardiopulmonar, pero finalmente non puideron facer nada por salvarlle a vida. Os frecuentes ataques do lobo preocupan os gandeiros de Mazaricos. Din que cada vez se achega máis ás vivendas e ás granxas na busca de comida. No último ataque entrou nunha corte e matou unha xata. O último ataque do lobo en Mazaricos foi nesta granxa, situado ao carón da vivenda familiar no lugar da Gris. Entrou na corte e matou unha xata de 4 meses. O lobo debiu de estar vigilando, a becerriña tiña así a cabeciña fora, pescouna polo fusiño, arrastrouna para fora e comiu solo un cacho, porque prendiulle a parte de atrás na sauliña e non fui capaz de levala. E quedou aí. Nesta gandería non é a primeira vez que sofren o ataque do lobo. Ai non, que nós con esta xa será a terceira. Haberá 2 meses ou 3 que tamén fui ali abaixo onde están ali sueltas, pasou o pastor e levou, e se levou, non?
E lembran que non só ataca o gando. Aquí, segundo contan, os lobos xa lles mataron outros animais. E tamén nos levou un can moi bonito. Ese non é o primeiro. Cantos levou xa. Porque aquí estamos tan soliños, estamos un pouco aislados no país das mandarinas. E pasa iso. Pero bueno, mentres que non vean a collernos a nós, ainda hai suerte. Os gandeiros alertan dun cambio de hábitos. Din que cada vez se achega máis ás casas e ás granxas. Hombre, porque eles teñen fame. Eles teñen fame, pero como lle dicen a este, nós damoslle un cacho de monte ali no fondo, que serran ali en volta, despois que nos dean permiso, cando morra unha terneriña, iso levamos ali e damoslle de comer. Se queren ter deses bichos bravos, é o que hai. O desta gandería non é un caso illado. Contan que o lobo tamén entrou na granxa dun familiar e na doutro veciño. Estamos nos últimos días do ano 2025 e tamén nos últimos do servizo da hora na cidade de Ourense. A partir do 1 de xaneiro desaparece e xa non haberá que pagar por aparcar en todas as rúas de zona azul. O Concello toma esta decisión porque di que aporta pouco económicamente e que é un sistema anticuado. Na rúa, van escoitar, hai opinións diversas. Últimos días para pagar o ticket da hora na cidade de Ourense porque a partir do día 1 de xaneiro quedará suprimido o servizo nas zonas azuis, tal como anunciou o Concello. E que pensa a xente? Si despois poñen parkings disuasorios para poder aparcar ben, pois non estaría mal. Nunca debeu de estar. Non ten moito sentido porque a mí nunca funcionou como teóricamente debería. Supose que iba a funcionar, nunca hubo rotación. Malo porque quedan sin puestos de traballo, por o resto, no, ven e non ven, porque hai xente que poñería o coche aí toda a mañá, e de outra maneira, entra e sale. Moi ben, pues, tan siquiera ves non estás pagando nin a conta de que estás aquí esperando aquí que te multan, que non te multan, e iso está ben, se o quita mellor. Non me parece nin ben nin mal, o que pasa que se unha cousa vai unida á outra, non sei por que sacan a hora e deixan a grúa, porque che van levar o coche igual. En xeral, din que falta información e que lamentan o despedimento de 9 traballadores da empresa concesionaria. ¿Qué pasa con esos trabajadores que están en la hora? ¿Qué va a pasar con ellos? Y que nosotros no sabemos nada también. Que se elimina esto y qué es lo que se pone. ¿Vamos al parking todos? Bueno, pues si es así, que lo digan. Non me parece moi lógico cando non hai nin aparcamientos e a xente que estaba traballando neso queda na calle sin aviso ningún. Agora quedaban xa pouco máis de 700 prazas da hora. En toda a cidade de Ourense hai uns 20 anos había unhas 1000. Unha medida obsoleta segundo o Concello, pero a xente pide alternativas para aparcar. Que fagan uns aparcamientos en condicións que non cobren, porque eso é o peor, porque senón onde metes os coches? Na cama? Si eliminan a hora e deixas o coche despois todo o día aí, eso significa que habería menos sitios para aparcar. Habría que facer parkings de outra maneira. Pois montaron uns parkings de disuasorios antes de entrar na cidade, pero é un bo servicio de autobuses que non hai ninguna cosa nin outra. Eu penso que é a única ciudad que a ten. Pontevedra por aí non hai hora. Pero vamos, teñen aparcamientos. E aquí non hai un aparcamento siqueira. Estreamos a última semana deste 2025 con tempo anticiclónico e ceos despexados en boa parte de Galicia. María, sabes xa se esa estampa que tes aí en Samil vai se manter estes días? Pois imos despedir este 2025 con moi bo sabor de boca porque este sol que temos hoxe vai quedar con nós. Así non lo confirman as previsións, días solleiros, secos e fríos ata pasado mañá, ata o mércores 31 de decembro, porque o 1 de xaneiro chega o cambio de ano e con el o cambio de tempo. Estrearemos o 2026 xa con chuvias, pero mentras tanto toca aproveitar e desfrutar deste tempazo que todos agradecemos e moito. Xa ven, un tempo que convida a facer plans ao aire libre, mesmo a pasear pola praia como moitos están facendo aquí nesta praia de Samil, co mar tamén en calma, case que obrigatorio o uso de gafas de sol e a estas horas xa vemos tamén moitos abrigos na man e ata manga curta, porque despois das primeiras xélidas horas, a estas horas aquí en Vigo temos unha sensación térmica de 16 graus ao sol, por iso que compre coller cargar o corpo de vitamina D para coller reservas para cando nos falte, que hoxe se preguntamos aquí no paseo de Samil hai unanimidade. Este tempo é unha maravilla. Isto non ten prezo.
este é o mellor que hai. Así que, bueno, hai que aproveitalo. Maravilloso, unha temperatura debemos ter 20 grados por aí. Y hemos tenido la suerte pues, de encontrarnos con este solazo que hay, que es pues, precioso y hace una temperatura ideal. Comparada con Zamora, es una maravilla esto. Entonces hemos dicho, en Zamora hacía mucho frío. Y hemos dicho, pues vamos a Vigo, que en Vigo seguro que hace así un poco mejor. Sí que es verdad que suele llover mucho aquí, ¿no? Es una tierra de lluvia, pero hoy nos hemos encontrado con un día maravilloso. Está un día maravilloso para virnos a Samir. Se estades pensando en que poñervos na noite de fin de ano, levade roupa de abrigo, o paraugas deixalo para o día de Aninovo, porque chega o Aninovo con borrasca nova e, polo tanto, agardamos precipitacións contra o final do día no oeste da comunidade. Pero principalmente nestes derradeiros días do 2025, as néboas serán as protagonistas en moitas zonas do interior localmente persistentes, deixando unha visibilidade reducida e, ademais, en esas zonas tamén as xeadas van a estar presentes durante todas as xornadas que restan deste 2025. Unha opción para entreter os nenos e combater o frío destes días e gozar de atraccións baixo cuberto. En Lugo está aberta a feira Xuve en Lugo, unha cita xa clásica polo Nadal que se mantén aberta ata o día 4 de xaneiro. Durante Nadal podese gozar das atraccións das festas e os hinchables en Xuve en Lugo. Tes por este lado o tren, os coches de choque, os altamontes, a noria. Despois temos por aquí o boomerang este grande, que o trouxemos novo este ano, un aerobabi, e aquí no centro, claro, este como dixen antes, máis un babi detrás. É unha opción que garante o entretemento nestas xornadas de frío. O importante é que teña unha alternativa aos nenos, que é algo distinto, que distinto ás actividades de Nadal, que son máis orientadas a Santa Claus, aos Reis Magos, pois isto é unha alternativa totalmente distinta que lles encanta. É o segundo ano que vimos. Temos dúas nenas pequenas e aquí pasano ben. Comprobamos que os rapaces teñen as súas preferencias. Os saltamontes, porque vai rápido e non sei, mólame tal. Me dá nervios e mola moito. A oferta inclúe atraccións para todas as idades. Para eles é un espacio seguro, está todo ao lado e para os papás a verdad que sí que estamos tranquilos. Non hai moita xente, tampouco é agobiante e ben, eles están encantados. A oferta é boa. Nós temos dous nenos, un moi pequeniño e outro máis grande, e a verdade que hai para os dous. E incluso tamén algún adulto se anima, tamén se pode pasar ben. É un lugar pechado, non fai frío, e despois que a entrada ti podes subir todas as veces que queiras as atraccións hinchables e colchonetas de pasar toda a tarde, 4:30 a 8:30 e subir as atraccións todas as veces que queiras. Razóns que fan que esta feira se repita todos os anos. En Vigo, un grupo de aves amarga aos condutores que aparcan no barrio de Lavadores. Os paxaros, sobre todo pegas, bombardean os coches cos seus excrementos. Se non se limpan pronto, esas manchas poden causar danos na pintura. Así amencen cada mañá os coches que aparcan nesta zona de Vigo. As marcas do chan demostran que unha chuvia intensa é case imposible librarse. Aí está, mira, ao lado da antena, aí hai unha cagada. Pois o coche debaixo, bueno, pois apareceche cos efectos dos animales, está claro. De seguro que acontece en moitos máis lugares de Galicia, é a natureza, pero é o día a día aquí, o día a día molesto, neste pequeno oasis no barrio de Lavadores. Entre estas 30 árbores anda un grupiño de pegas. As aves son difíciles de ver, pero as súas pegadas son máis ca evidentes. Aí están as responsables, estas son pegas, tamén hai pombas, sendo Vigo vemos algunha gaivota tamén. Tienes que limpiarlo rápido, porque si non te chimpa la pintura. Xa ves, hai algún que está perdido, pero eso, nun momento xa se pon así, e oxida, claro. Non lo aparco nunca, es imposible. O sea, alguna vez lo he dejado porque ya desesperación de no haber ningún sitio en el barrio y tener que aparcarlo allí, pues ya sabes que son 2 euros de lavado al día siguiente, vamos, automático. Y a mí no me parece correcto que la gente se esté quejando de todo, de todos los pájaros que tienen derecho a hacer sus necesidades, al igual que una persona. Límpalo é doado, auga é desengraxante, pero hai que actuar rápido. Y cuanto antes lo quites, mejor. O si no, coger una bayeta mojada, pasársela para quitar los excrementos más gordos y punto. Pero contar que dejes una noche, por ejemplo, enfriar el coche en el garaje, sobre todo en lo que es el capó del motor, eso es lo peor que hay.
porque con el calor eso queda tostado, aí quema el barniz da pintura. Hoxe nós tivemos sorte, o coche volve sen cicatrices. Marchamos, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas pola compañía e moi boas tardes.